A valoración sempre positiva porque os nenos sempre sorprenden e a pesar de que hai que andar un pouco detrás deles, incentivando, forzando, entre aspas, de que participen, unha vez que saen os textos como os que foron premiados, o do tema dos refugiados, por exemplo, a rapaza de segundo, o de violencia de xénero, dicir, os rapaces están matinando, están cablando moitísimas cousas e queren darlle saída a iso, ás veces fano co texto, ás veces fano con fotografía, con pintura. Eu creo que estes concursos axúdannos un pouco nas clases a motivar a que os rapaces se expresen e que por un momento deixen os libros un pouco aparcados e que fagan da lingua un vehículo para comunicarse. Imagínome que sorprende cando empezan a chegar historias, relatos, como poden ser nestes casos, refugiados ou violencia de xénero. Imagínome que hai veces que decides, ostras, non imaginábamos que un rapaz destas edades escribir algo así. Sí, eles mesmas dicían que é un tema de actualidade que está saindo constantemente. No centro tamén en moitas materias de maneira transversal se tocan estes temas de actualidade. Moitas veces tamén hai unha problemática tamén social ao redor dos rapaces que eles tamén miran certas cousas. Entón, o que demostra isto é que os rapaces son responsables co que está pasando ao seu redor, toman partido, son máis conscientes do que pensamos e implícanse máis na sociedade do que aparentemente pensamos, non? Xente nova, a xente nova está aí e ten moitas cousas que dicir tamén. É verdade que un souto maior cada vez máis notase que na rapazada, nos máis novos, o galego xa non é o vehículo de expresión fundamental. Nunha parte sí, pero en xeral non. Ainda que o teñan bastante presente nas casas, é moita máis porcentaxe. Entón, isto axuda a que fagan un uso da lingua asociado a algo ameno, a algo creativo, a algo máis cercano a eles, xa que a mellor os medios de comunicación, os seus centros de interese, a rede, todo, hai unha presenza masiva de outros idiomas. Isto é un pouco xogar, achegarse ao galego dende as emocións, dende un uso normalizado, máis menos atado a unhas clases e a un currículum e a uns libros, son de maneira moito máis persoal, máis emocional. Ao final as experiencias son as que atan o idioma, e aí axúdanos a motivar e a darlle un valor engadido ao galego que o faga para eles un poquinho máis normal, non? Pero sí que para vos como mestres é unha labor difícil, ou unha labor, a mellor non é a palabra difícil, pero sí que complicada. Hoxe en día o galego, por desgraza, parece como que está moi politizado e parece como que son como etnias casi falando o galego, non? Sobre todo nos casos, no rural sí que se fala, está super demostrado que o rural é galego, pero moitas veces un rapaz, un cativo do rural, ven a estudiar a vila e volve outra vez castelanizado para casa. Como se pode facer, como se pode loitar contra isto? É unha situación bastante complexa, non? É como nadar contracorrente. Entón, dende a escola o que sí que podemos facer é que os rapaces adquiran competencia. Canto máis galego se use de maneira vehicular na escola, non se reduce o seu uso, é máis importante que teñan esas destrezas, que teñan competencia e con liberdade no futuro, se queren usalo, que o usen, dende a competencia. E outra maneira tamén moi importante, que é o que fai que o galego vaya tamén para atrás, é traballar os prexuizos. Ainda que parece mentira, no ano 2016 existen bastantes prexuizos e estereotipos aínda sobre o uso do galego. E as actitudes é a base para que os rapaces cambien e a sociedade en xeral poida despois usalo. É moi difícil nadar contra a corrente, pero polo menos que teñan competencia, que recoñecen os estereotipos, como hai estereotipos de xénero, estereotipos de raza, tamén os hai de lingua moi marcados, e incluso un centro como o noso, no que hai poucos rapaces que o falan de maneira bastante habitual, ou son galegofalantes habituais, é verdade que ao chegar á escola, a lingua do patio é o castelán, e os mesmos os rapaces galegofalantes acaban pasándose o castelán. Teñen que ter unha conciencia moi clara para mantelo, porque é difícil, porque a rede, a televisión, a música, os outros compañeros falan en castelán. Que facer? Pois iso, competencia, traballar os prexuizos, mellorar as actitudes, demostrarlle que en galego hai moita cousa, que se asocia a modernidade, que se asocia tamén a tradición, que se asocia a moitos contidos, e intentar facer que lle sexa afable e que utilicen sen ningún tipo de prexuizo, como esta rapaza de orixe marroquí que gañou hoxe, que é un verdadeiro exemplo de integración e de uso do idioma dunha maneira de moi boa calidade.